No último ano foron moitas as cousas que mudaron no mundo, pero todos estes cambios tamén nos fixeron valorar o que temos máis preto. Aprendemos a coidarnos e a coidar dos demais, a valorar as cousas máis cotiás. Comprendemos que os pequenos negocios son indispensables, que forman parte das nosas vidas. Por todo isto, na Deputación da Coruña presentamos este ano o PEL máis social, cun orzamento que crece un 40% e incorpora novas liñas para apoiar os sectores máis afectados pola pandemia. Un PEL que permitirá seguir creando emprego e impulsar con axudas de ata 46.000 euros a hostalaría, ao pequeno comercio, aos autónomos e microempresas da provincia da Coruña. Un novo PEL deseñado para reactivar o tecido económico da provincia, para estar ao carón da nosa xente cando máis se necesita, para apoiar os socialmente indispensables. Plan de emprego local. Deputación da Coruña.